Boas estresadas, somos Santi e Alberto e volvemos un día máis ca sección Non se estresen. Esta semana imos a falarvos da sociedade Mirancabao, unha sociedade matriarcal que define a antropóloga Peggy Reeves-Sandey como unha sociedade na que homes e mulleres son socios, non competidores e competidoras, buscando o ben propio. Anne Boyer, antropóloga e fotoperiodista, define estas sociedades como sociedades onde a muller ten unha autoridade non coercitiva e recoñecida por consenso. Destacar que a sociedade Mirancabao está no oeste da illa de Sumatra, en Indonesia, e ten máis de 4 millóns de personas. Este pobo ten unhas tradicións ancestrais chamadas Adat, transmitidas por Abundo Kandoan, a nai do pobo, que relacionan a esencia da vida ca fecundidade da muller e das terras. Estas crenzas sitúan a nai no centro da comunidade, no centro da sociedade. Xurdiu fai máis de 2.500 anos, cando chegaron á illa os pobos austronesios. É unha palabra un pouco rara, Perdón se me vou. Estas tradicións chocan ca súa religión, que actualmente é musulmana, que xa sabemos que é extremadamente patriarcal. Ata 1835, o Adat e o Islam conviviron pacíficamente. Pero aquí radicalizouse o poder musulmán e quixeron erradicar todas as tradicións paganas. O resultado, unha guerra civil que acaba ca autoridade dos sultáns e dá lugar a unha combinación entre a Adat e a religión musulmana. Ben, e de onde provén a palabra Mirancabao? Pois ben, a palabra significa búfalo victorioso, que provén dun relato que fai referencia a unha loita entre esta comunidade e os invasores de Java. A loita decídense confrontando a dous búfalos na batalla final. A historia é a seguinte. O bando inimigo presentou un búfalo forte e agresivo fronte a unha cría famenta que só quería amamantarse, pero que lle colocaron uns cornos ben afiados por parte dos Mirancabao. O búfalo feroz relaxouse coa presenza da cría, que se acerca para mamar, e lle crava os cornos no ventre, matando e sentenciando a berra. A base matriarcal da sociedade de Mirancabao é aquela que di que homen e muller son como uña e carne, é dicir, que se complementan, que está basado nas crenzas do Adat. Por iso, cando se casan, séntase nun trono compartido, que significa que son un corpo e alma, e que todo o deciden conxuntamente. A cerimonia celebrase baixo rito islámico, polo que o Pengalu proclama o home como cabeza. Non obstante, a comunidade recoñece as mulleres como motor, tanto a nivel cultural como socioeconómico. Elas simbolizan a unidade e a sabiduría. Para rematar, imos falar da situación actual da sociedade Mirancabao. A radicalización do Islam polo propio Estado desplaza o matriarcado Mirancabao cara a unha sociedade patriarcal. A doutora Hasrida afirma que a sociedade Mirancabao é matriarcal e patriarcal a vez, sendo matriarcal todas as costumes ancestrais do Adat e patriarcal a religión. Esperamos que vos gustase o vídeo. Se vos gustou, dadle a like e non olvidedes dadle a este boitoncillo que hai por aquí para suscribiros.